cada vez medra máis o movemento antivacinas, polo que pais, nais e titores optan por non inmunizar os cativos segundo o calendario recomendado por Sanidade. Trátase dunha práctica que antes non se cuestionaba, pero que agora está envolta en polémica. Penso, hasta que se demostre o contrario, as vacunas son efectivas. Sí, creo que os beneficios, dende logo, sobrepasan as posibles reacción prejudicial, digamos. Entendo que hai unha especie de reflexión sobre pues, todos os produtos químicos que consumimos, digamos, de alguna maneira ou de outra. Debería ser obligatorio, desde o meu punto de vista. Sí, nos vacinamos o neno, sí. ¿Pensas cumplir todo o calendario que está recomendado? Eu penso, penso cumplir todo o calendario. E tampouco estou moi a favor a xente que non nos quere vacunar. A Xunta reacciona e baralla exixir que os pequenos estean o día nas vacinas para poder optar a unha praza na rede de garderías a Galiña Azul. Pois me parece moi ben. Os nenos teñen que vacunarse, claro que sí. Despois hai pais que non queren e, bueno, alá a súa conciencia. O que pasa que despois van aos centros onde están os outros nenos tamén. Entón é un problema. Entendo as cuestións positivas, dende logo, porque hai un resurdimento de enfermidades que estaban un pouco xa fora do, no, do que habitual, digamos, mas tamén é un control quizáis excesivo. Unha gran medida, ojalá que a leven a cabo. Xa, actualmente non me parece mal.